UNC, José Manuel Núñez Seixas, que hoxe xoga na casa, para abordar a ponencia Nacionalismo en tiempos de nacionalcatolicismo, como experto que es en estudios comparados de los nacionalismos, y dado que el curso se hace en Galicia, que era considerablemente una perspectiva a tener en cuenta, ¿no? Un poco, bueno, seguramente muchos ya lo conocéis, pero para poner un poco así a los que no lo conozcáis. José Manuel se doctoró en Historia Contemporánea por el Instituto Universitario Europeo de Florencia. Además en esta facultad ha ejercido en la Universidad de Ludwig Maximilian de Múnich y es además vicepresidente del Consejo de Cultura Galega, ¿no? Entre sus obras podríamos destacar Suspiros de España, El nacionalismo español, que fue el Premio Nacional de Ensayo, Imperios e Danzas, As Españas Plurais do Franquismo, que obtuvo el Premio Ramón Piñeiro de Ensayo en 2020, que ha tenido además diversas publicaciones en castellano y en inglés. Volver a Stalingrado, El Frente del Este en la Memoria Europea, galardonado con el quinto Premio Internacional de Ensayo Walter Benjamin. Entre Ginebra y Berlín, la cuestión de las minorías nacionales y la política internacional en Europa. Movimientos nacionalistas en Europa, siglo XX. Camarada de Invierno, Experiencia y Memoria de la División Azul, que también ha sido traducida a varios idiomas. España en Democracia, 1975-2011. O, por ejemplo, Os inmigrantes imaginados, a identidade galega en Argentina, que presentó recientemente en Argentina. Que, bueno, entre otras muchísimas obras y publicaciones, y aparte forma parte de los consejos de la redacción de revistas como European History Quarterly o España Contemporánea. Y bueno, sin más dilación os dejo ya con el profesor. Bueno, pues muchas gracias. No hay que hablar castellano. Bueno, creo que ahí está Mariano, por ejemplo, que es de Alicante, entonces, pero bueno, no sé, por eso también me salté, pero no sé si hay más, así que no... Bueno, yo creo que sí. Galego, vale. Bueno, se non entende algo, pues sí, sí. Ben, ante todo, pues moitas grazas pola presentación, moitas grazas polo convite para participar neste curso. Sempre asocio os cursos de verán, o verán, se estamos no outono, sempre asocio o curso de verán estar en lugares exóticos, Tahití, despois da palestra, bueno, hoxe xogo na casa por Tolumpo, está dando aula nesta mesma clase, por tanto, de aí tamén ten a vantaxe de que coñece xa todos os trebellos, as luces, etc. Ben, nacionalismo en tempos de nacionalcatolicismo, que foi un pouco foi o título que se me suxeriu, e obviamente o que vou facer é dar unha panorámica xeral do franquismo interpretativa do que é a relación entre franquismo e nacionalismo español. Non me vou meter en cada un dos nacionalismos alternativos ou periféricos, en que de maneira indirecta van estar presentes. Obviamente, cando falamos de franquismo, primeiro hai que falar da Guerra Civil. Primeiro foi a Guerra Civil, despois foi o franquismo. O franquismo ten o carimbo imborrable da Guerra Civil. A Guerra Civil, nese conflicto, non foi só o enfrontamento entre fascismo e antifascismo, entre a revolución social e contra a revolución católica, ou entre democracia e totalitarismo, senón que foi tamén un conflito entre nacionalismos. Foi un conflito entre nacionalismos en dúas variantes, entre dúas versións da nación española dunha banda, que dicir eu cada vez que os colegas británicos sempre falan do enfrontamento entre nacionais e republicanos, eu sempre lles digo que non, tamén os republicanos eran nacionais e tenían un proxecto de nación, sobre todo nación española, por parte deles, e non é máis que ler as reflexións de Azaña, por exemplo, durante o tempo da guerra, ou as observacións de algún xornalista estranxeiro cando dicía que estando no Madrid sitiado e despois en Burgos, parecía que os dous falasen case do mesmo, os dous falaban da defensa da patria contra un invasor, obviamente un invasor diferente en cada caso. Pero tamén, no caso da Guerra Civil, falamos dunha fractura entre a idea de nación española ou unha idea de nación española e outras ideas de nación alternativas, é dicir, no caso do nacionalismo catalán, no caso do nacionalismo vasco, sobre todo, tamén no caso do galeguismo, en menor medida, pois é un enfrontamento entre
a ideas de nación alternativas e mesmo, sobre todo no caso vasco, hai unha visión do conflito como unha invasión española, sen máis, non só unha invasión fascista, unha invasión, digamos, apoiada por forzas estranxeiras, senón que sempre un xogo ambivalente entre república como algo co que nos identificamos todos e a defensa da patria, que sí que hai un caso catalanista, non un caso galeguista, hai unha cultura política compartillada, non é así no caso vasco. E máis, no caso español realmente podemos dicir que dende un comezo o que ten prioridade é a defensa da nación, a defensa da patria. É dicir, sempre vemos, efectivamente, o nacionalcatolicismo parte da base de consideración por parte da Conferencia Episcopal Española, a mediados de agosto de 1936, no esforzo de guerra do bando insurxente como unha cruzada para devolver a España á civilización católica, na que a idea de nación e Deus estaban fundidas, estaban moi entrefebradas. Se den as primeiras proclamas no mes anterior, entre o 18 e 19 de xullo e mediados de agosto, a religión apenas aparece, curiosamente, senón que o que aparece é a defensa da patria fronte a un invasor. Fronte a un invasor ruso, ruso por, obviamente, como sinónimo de comunista soviético. Un invasor que non tiña por que ser físico, senón que había todas as teorías de invasión interior, que xa inzaran, que xa estaban presentes na campaña electoral de 1936, que xa viñan de tempos anteriores. Curiosamente, durante a guerra civil, os dous bandos, cando tiveron que mobilizar a masas de combatentes que non estaban moi encadradas en partidos e milicias, tiveron que apelar a un mínimo común denominador. E o mínimo común denominador foi a patria. E no caso dos insurxentes, a patria, ademais, colleu unha prioridade absoluta, sempre fundida coa religión. Logo veremos que non sempre esa relación entre patria e religión foi armónica. Hai colegas que defenden de maneira moi legítima que, bueno, no fondo era todo o mesmo. Eu considero que non, que hai diferenzas de matiz importantes. Hai diferenzas de matiz importantes que, ademais, se aprecian moito máis cando se estudan os meses entre xullo, agosto e abril, maio de 1937, cando o que ia ser a estrutura do que se chamaba o novo Estado, un novo Estado que se estaba improvisando, como chamaba Ramón Serrano Suñer, ministro do Interior, cuñado de Franco, cuñadísimo, etc., denominaba Estado campamental, é dicir, un Estado que se estaba a improvisar nos campamentos. E, de feito, entre esa definición e a de José Luis Arrese 20 anos máis tarde, cando dicía que o franquismo era un Estado, non era un Estado de dereito, senón un Estado con dereito, o que amosa é que esa sorte de improvisación permanente durou durante case toda a etapa do franquismo. Este é outro tema, en calquera caso, o que apelaron ambos os dous bandos con diferentes tonalidades, que non vou entrar agora, é a defensa da patria, a defensa da nación, e negouse a categoría de español adversario. Poños un bo exemplo. Isto é a revista Flecha, do que despois sería a Fronte de Juventudes, pero primeiro era Flecha, despois sería Flechas e Pelaios. Un caricaturista chamado Aróztegui, moi coñecido no bando insurxente, así representaba o que era a guerra, o que era a volta da fronte dun miliciano falanxista forte, san, etc., e dun prisioneiro do que eles consideraban que era o outro. Quen era o outro? Pois non se di que un ruso, pero é obvio que a cara non recordaba. A cara é claramente a cara de Lenin. Despois no texto, que non se pode ler, pois aí falan dos llegados de las estepas salvajes del este, etc., etc., e nosotros en defensa de la civilización. Por suposto, despois no semanario La Ametralladora, que era o de maior difusión, as tropas franquistas, onde escribiron despois algúns coñecidos caricaturistas, este tipo de caricaturas estivo a orde do día, é dicir, el cosaco mogol e sus esclavos los rojos españoles, e caricaturas de Stalin, etc. Moitas destas caricaturas estaban tomadas de publicacións francesas, sobre todo, e Supacú e outras, é dicir, os caricaturistas, a propaganda visual franquista era moito menos imaginativa, moito menos ricaz do que a propaganda republicana.
Polo tanto, o nacionalismo español é un componente esencial do discurso de guerra dos sublevados e, como se dixe, primeiro foi o nacionalismo, despois arrelipeu a religión e finalmente se fundiron. Por que primeiro foi o nacionalismo? Pois pola mesma razón que de entrada se utilizou a bandeira republicana por parte dos insurgentes, porque había varios generais que hipodellaban entre eles que consideraban que podía ser contraproducente usar o que era visto durante a Segunda República como a bandeira monárquica, e que xa que varios dos generais republicanos, Cabanellas, o primeiro presidente da Junta de Salvación, é un coñecido republicano masón, pero conservador, o que querían era un xiro autoritario da República. Sería contraproducente utilizar a bandeira bicor, ainda que despois é moi divertido ler moi interesante ler a correspondencia entre Sanjurjo, o general Sanjurjo, que está en Lisboa, e os diversos artífices, os que están argallando a rebelión, e como este ponto xurde unha outra vez. Por qué? Porque a comunión tradicionalista quere reimpoñer, quere que volva a ser oficial a bandeira bicor, a bandeira monárquica. E non todos os generais insurgentes están de acordo. Que é o que acontece? Iso a veces xa en Pamplona, 19 de xullo de 1936, a bandeira bicor sai a rúa. É dicir, moita xente atesouraba, por así dicirlo, partidarios dos valores cos que se identificaban os sublevados, sacaron a bandeira bicor e a bandeira bicolor acabou por impoñerse por forza dos feitos. Non tanto a marcha real, que tardou máis. Os falanxistas de entrada non tiñan problema coa tricolor. É dicir, logo aludirei a isto, pero os falanxistas, cando organizan en 1935 unha concentración en defensa da nación española, hai mesmo imaxes que poden ver en YouTube, do falange enarborando a bandeira tricor, vese claramente como a bandeira republicana, en protesta contra Cataluña, etc. Eso hai cousas que non cambian, e que, ademais, leva a bandeira é ese señor do medio, chamado Roberto Basas, que é un falanxista catalán, antigo catalanista, e parece ser un dos que máis influiu no José Antonio Primo Rivera a hora de definir a idea de nación como unha nación misional. Hai máis paradoxos. Por exemplo, o lema Arriba España, ocorreuselle, parece ser, había que procurar un lema original, como que tiñan os fascistas italianos ou os nazis alemáns, un lema original, preparamente falanxista, que non fose só Viva España, que iso dicían todos. A Sánchez Mazas ocorreuselle Arriba España. Claro, Rafael Sánchez Mazas era bilbaíno. Non sabía euskera, pero sí sabía algo de euskera. Fondamente oposto ao nacionalismo vasco, pero colleu o Gora Euskadi, que inventara pola súa vez Sabino Arana, e transformou en Arriba España. Agora, en euskera, ten o senso tamén de arriba. É dicir, o Arriba España ven en unha traslación do Gora Euskadi. O que inventou, digamos, a idea de España es unha unidade del destino universal foi tamén un falanxista antigo catalanista e esperantista que despois foi afusilado no santuario do Culel no 1939. Sánchez Mazas puido escapar a pé, como sabemos por la novela Segue do Cinema, entre o que es Roberto Basas aí quedou. Unha das varios paradoxos do que despois foi o conceito de nación manexado polos falanxistas, porque de feito ao longo da Guerra Civil o que hai é unha sorte de debate entre falanxistas dunha banda, tradicionalistas pola outra, tradicionalistas e católicos, a hora de definir que é España e como se debe entender o que será España no futuro. Os falanxistas basicamente adícanse a facer exéxese patrística, como se das obras de José Antonio Primo de Rivera, en los discursos de José Antonio Primo de Rivera. José Antonio Primo de Rivera morreu con 33 anos. Ele sabía, era coñecido por os enteirados que fora fusilado o 20 de novembro do 36. Entre as súas era unha persoa, digamos, un líder fascista con percorrido aínda bastante breve e que, por tanto, non tivera tempo de aquilatar parte do seu pensamento, pero sí que no conceito de nación, o conceito de nación falanxista, tiña uns aspectos bastante originais, porque renunciaba a un conceito de nación orgánico, obxectivo, é dicir, a definir España como unha suma de cultura, historia, tradición,
mesmo non era moi explícito a hora de considerar o idioma castelán como patrimonio exclusivo desa idea de nación. É dicir, hai neste senso certa admiración cara a Castela, a súa como berce do imperio, pero sobre todo hai un apelo a un elemento transversal do nacionalismo español dende a década de 1920, que é a obra de Ortega y Gasset. A José Antonio Primo de Rivera non lle gustaba nada que o chamasen así, pero había que non chamaba Ortega e mangas de camisa. Ortega y Gasset, a súa idea de expresada en España invertebral. Non falou que falaba de España como comunidade de destino. No fondo, era unha traslación dunha idea de filosofía alemana, lo que era aprender en Marburg, que era Schicksalsgemeinschaft ou comunidade de destino. A diferenza era que para Ortega, e despois, por suposto, para José Antonio Primo de Rivera, a idea de que os reinos hispánicos se xuntaran nunha comunidade para facer un imperio non implicaba que esa unión fose voluntaria. Non, esa idea estaba determinada pola historia. E o mesmo vai herdar José Antonio Primo de Rivera, que, porén, sí que vai sinalar na idea de misión, é dicir, unha idea misional. España é un proxecto para facer algo. E que é iso que hai que facer? Un imperio. Como se definía ese imperio? A mí máis vendo un imperio de papel. Era un imperio de papel, pero ata mediados dos anos 40 tamén se xogou con aspiracións territoriais. Tamén se xogou con as aspiracións territoriais que podía aspirar España nese momento, postos a soñar. É dicir, que era basicamente que Alemania cedese parte do imperio colonial francés no norte de África. Hai, por suposto, logo persoaxes como Jiménez Caballero, que, cando as tropas franquistas entraron en Murcia, dá un discurso e di, e de aquí non nos detendremos hasta Manila. Pero, bueno, parece que a Manila non chega. Hai ese apelo constante, pero sobre todo hai que entender imperio non só como un desexo de incorporación territorial con tanques, etc., senón como unha sorte de tensión para manter movilizadas as masas. Os fascismos son agresivos imperialistas en outras razóns porque necesitan de corte da movilización da poboación con objetivos exteriores. E o mesmo vai herdar Falange. Ora ben, Falange odiaba o casticismo, odiaba os tablaos flamencos. José Antonio Primo de Rivera sempre dicía aquilo de que o casticismo era unha chabacanería produto da apropiación e falseamento da tradición por parte da clase obreira, e que os flamencos dos tablaos naceran en Valdemoro, non viñan de Andalucía. Falange non necesariamente consideraba que a variedade hispánica era un mal. O que sí consideraba era que era falso baixar o terreo da terra dos montes. De feito, aí encontrámonos con algúns paradoxos. Por exemplo, algúns dos líderes vascos e navarros de Falange eran membros da Sociedade de Estudios Vascos. Santiago Montero Díaz, profesor desta universidade por breve tempo, foi socio do Seminario de Estudos Galegos, fundador das FONS, despois aquí en Santiago. Era ao mesmo tempo socio do Seminario de Estudos Galegos. E no periódico, no único exemplar do periódico Unidade das FONS, editado en Santiago de Compostela, de decembro de 1933, hai artigos en galego, máis ou menos ben escritos, bueno, é outra cuestión. É dicir, había unha certa idea de que sí, hai modalidades despois do carácter español que se poden expresar noutras linguas. Isto non quere dicir que fosen simétricos. En calquera caso, esa idea, cal era o problema do conceito misional que se vai repetir por parte dos voceiros de Falange durante a Guerra Civil? Pois, basicamente, que non entendía ninguén. Iso de unidade de destino universal, como se traducía? Se un vai ás publicacións, digamos, máis provinciais de Falange, ese imperio tal en Zamora, aí nos andaban con gaitas, como mobilizamos a poboación, como mobilizamos os milicianos que reclutan Falange en Toro ou en Benavente, pois dicindolles que van a combater por España eterna de sempre, por España Martillo de Herejes, Luz de Trento, e, por suposto, pola hegemonía do idioma castelán e da cultura castelán, que é o que somos, que é o que fixo o imperio. Esta ambivalencia entre unidade na variedade e guerra de conquista contra a periferia vai ser constante na publicística insurxente durante toda a Guerra Civil. Vai ser constante, se vai expresar
nunha tensión ou nunha sorte de disputa dialéctica entre, dunha banda, algúns falanxistas, pero sobre todo tradicionalistas, conservadores católicos, que veñen ás veces do fuerismo ou que teñen puntos de contacto co catalanismo conservador ou co fuerismo navarro, que eran partidarios dunha sorte de volta a España dos Austria, é dicir, un conceito austracista de España baseado na unidade da variedade, baseado na unidade arredor dun monarca e no imperio da religión católica. Pouco antes da unificación de marzo de 1937, Ignacio del Burgo, Jaime del Burgo, un dirixente da Unión Tradicionalista, publica todo un programa político no que figura que España debe volver á descentralización, que era a esencia da súa personalidade histórica. Pero unha descentralización que non era autonomía política, oye. A autonomía política eso era un invento da República, é soaba fronda liberal, eso abría o camiño para os arredismos, non? O que hai que recuperar é un conceito baseado nas cortes corporativas regionais e na idea de fuero ou leis prerrogativas, de leis específicas. Pero que iso era perfectamente compatible coa idea de Menéndez Pelayana, de finais do século XIX, é dicir, España formouse como un río o que aflúen diversos regueiros. Ese diversos regueiros son tradicións regionais, pero que dan a un só cauce, digamos. Esas ideas van a ser defendidas por los carlistas, por los tradicionalistas, sobre todo os que se sitúan nunha posición máis crítica fronte a unificación, fronte ao réxime de Franco, despois todo ao longo dos anos 40 e 50. Un señor que non lle soará de moito, Francisco Elías de Tejada, dentro dunha correspondencia con Otero Pedrallo, que está describindo la tradición gallega, despois a súa teoría das Españas. Oye, Francisco Elías de Tejada foi mestre Francisco Puy. Francisco Puy foi o pai da teoría da autoidentificación de Fraga. É dicir, isto non está tan longe como parece. É dicir, hai unha certa conexión entre algunhas ideas descentralizadoras posteriores da dereita española e algúns dos postulados que xa se debaten nesta altura. E máis, tamén na retagarda insurxente hai unha sorte de concepción da guerra como unha rebelión da xa provincia contra a impía cidade. Non só Barcelona, que era a fonte de todos os males, senón tamén Madrid. É dicir, nas cidades estaría o virus que levara a España a decadencia entre o que é a xa provincia, nas tradicións regionais, na España, bueno, hoxe dirían algúns da España que madruga, bueno, na España que estaba domeada polo campanario que marcaba, digamos, os labores agrícolas para as jerarquías tradicionais e pola Igrexa, nesa España estaba a solución. Isto é algo que se atopa non só en tradicionalistas carlistas, ou tamén moitos falanxistas de provincias, nomeadamente en Onésimo Redondo, por exemplo. Onésimo Redondo, a tarde que o matan en Lavajos, esa mañá publica un manifesto no que fala de autonomía dos municipios, e que fala da necesidade de regenerar Castela. Que todos din Castela é a opresora de España, pois non, Castela está oprimida pola periferia. É dicir, hai un certo talento aí que despois mesmo se traduce en competición simbólica. É dicir, cal é a rexión máis española? Cal é a que máis voluntarios ofreceu o esforzo de guerra franquista? Por suposto están os navarros en primeiro lugar, pero outros tamén din, bueno, tamén os aragoneses, por certo en Galicia tamén se diga, os galegos, os mariscos, o alcume dado os voluntarios galegos. E máis, mesmo hai certa propaganda, certo uso secundario, instrumental do galego, como tamén hai de euskera, ou do mallorquín en Mallorca, onde mesmo hai algunha publicación de limitado uso instrumental dos idiomas vernáculos diferentes do castelán para alentar, mobilizar a poboación. En Mallorquín hai composicións enteiras, mesmo un semanario que se oriente, que defende os valores dos insurxentes. Isto dura todo o ano 37-38, no ano 38 se domean as suspicacias, pero hai mesmo carlistas mallorquíns que sempre, por exemplo, Quín Zaforteza, que sempre van a estar nesta onda. Pero isto convive pola súa vez coa outra concepción que vai gañando cada vez máis peso. A guerra é unha reconquista das periferias desleais por vermellas, pero tamén por separatistas, por parte de Castela.
dun conceito amplo de castelán. Ora ben, dentro desas discusións hai mesmo algunhas revistas falanxistas como Destino, fundada en Burgos por falanxistas cataláns que están na zona chamada zona nacional, que tentan buscar unha sorte de idea de unidade na variedade e que sobre todo rexeitan os tentos, que son serios en algún momento, de desmembrar, desgazar territorialmente o País Vasco, Cataluña, de recompensar por territorios algunhas rexións. Por exemplo, darlle o delta do Ebro a Aragón por ser leal, unha parte de Aragón, ou un corredor cara ao Cantábrico para Navarra. Iso é algo que nalgúna vez tamén está sobre o tapete, en fin, acabase rexeitando. Pero por poñer algúns exemplos de que esta tensión, unidade e variedade segue presente no discurso insurxente, poñemos estas dúas fotos que corresponden ao fotógrafo do Corpo de Exército de Galicia, Mario Blanco Fuentes. A primeira é unha que se ve na Praza de Touros. Debería poñervos unha luz máis difusa, pero o problema é que entón non podo ler. Desculpade. Os anos pasan. É unha corrida de touros celebrada en honra ou na honra dos soldados galegos que chegaron a Castellón. Houve unha importante participación do Corpo de Exército de Galicia nos combates do Espadán e na ruptura da zona republicana. Os soldados galegos foron homenaxeados cunha corrida de touros, aí se ve unha moza galeguiña e despois unha lendora e carballeira que me dea un pau de un peso. E a segunda foto é cando o Corpo do Exército de Galicia entra en Valencia, finais de marzo de 1939, e aí saen as valencianas, é certo que as fallas que non se celebraron, pero estaban aí, pero aí saen as señoras conservadoras da cidade que agardaban a liberación, entre aspas, de que van vestidas de valencianas. Por certo, no medio ves a Miguel Molina, coñecido cantante homosexual que despois sería represaliado polo réxime. En todo caso, esta tensión vai ser resolver sobre todo en prol da segunda tendencia. En prol da segunda tendencia isto vai ser evidente coa supresión dos fueros, coa supresión dos concertos económicos de Vizcaya e Guipúzcoa, coa anulación da autonomía catalana, etc. É dicir, todos os soños que tiñen ainda algúns publicistas de que chegaremos a unha sorte de nova descentralización de España que volve aos Austrias, pero modernizando algúns aspectos, fica totalmente obrelada. E máis, mesmo hai propostas orixinais, por exemplo, de Juan Beneito, teórico falanxista, pero que pasara por Italia, polo Colexio Español Boloña, e que foron dos asinantes en 1932 das normas ortográficas de Castellón. Fora valencianista na súa primeira mocidade, era de Castellón. Juan Beneito propón mesmo que, bueno, España se divide en rexións, de acordo, pero fagamos como os nazis. Esas rexións non deben ser demócratas, é dicir, deben ter, igual que na Alemanha nazi había Gaue e Gauleiter, nomeados por Hitler, pois en España debe haber algo mesmo. Andalucía, pero cunha sorte de líder nomeado polo caudillo. Isto tampouco prospera. Que é o que prospera ao final? Pois volvese o malo coñecido. E cal era o malo coñecido? As provincias. As provincias non lle gustaban o pensamento tradicionalista conservador español, tampouco non lles gustaban os falanxistas. Por que non lles gustaban? Porque era unha copia dos departamentos franceses, unha mala copia. Por tanto, era un invento liberal. Por tanto, tiñan un certo cheiro revolucionario. Non eran españolas, auténticamente españolas. E esta sorte de consideración ambivalente das provincias vai perdurar durante todo o franquismo, como xa viña de antes. Ora ben, como xa escribira José María Pemán, poeta gaditano, en 1929. Sí, as provincias non gostamos delas, son anti-españolas, pero é que se creamos as rexións e iso é perigoso, porque se volvemos os antigos reinos de España e dos Austrias, recreamos o antigo reino de Galicia, Cataluña, etc., estamos lle dando unha oportunidade aos separatistas de xogar coas mesmas cartas. Esa sabemos o que pasa con eles, non que son a mal, e colle con eles. Así que non, quedamos coas provincias, que o malo coñecido, e imos tirando con eles. E, efectivamente, o franquismo vai ir tirando coas provincias,
vai ir tirando cas provincias con gobernadores civís nomeados dende arriba, con gobernadores civís que na súa maioría son falanxistas de camisa bella, que van rotando de provincia, algúns deles con ideas reformadoras, pero que no fondo son elefantes en cacharrería. É dicir, aquí chega a provincia da Coruña nos anos 50 Evaristo Martín Freire, e Ciudad Real, que antes viña de Alacante, obviamente non sabía distinguir os muros de Azúa. Normalmente quen mandaba, quen manexaba os resortes de poder, os secretarios do gobernador civil que se quedan na zona. É dicir, isto é algo por estudar ainda en profundidade o funcionamento desta administración local e a representación de intereses, pero isto vai ser a estrutura territorial do franquismo. As rexións non existen, non só as rexións non existen, senón que o único que existe son as provincias, o que pasa que non desaparecen dos imaginarios culturais. Hai todo un intento nos primeiros anos 40 e ata os anos 50 e 60 de recrear, de darlle nova legitimidade ás provincias mediante a creación de institutos de estudos provinciais. E aquí non foi preciso, porque o que se fixo foi transformar o antigo Seminario de Estudos Galegos no Instituto Padre Sarmiento de Estudios Gallegos, coa orientación que o caracterizaba e o caracteriza. Pero, noutras zonas, creouse o Instituto de Estudios Asturianos, o Instituto de Estudios Eurolenses, o Instituto de Estudios Albaceteños, e así sucesivamente, máis de 30, todos eles agrupados no que se chamaba o Patronato Cuadrado do CSIC. Quen facía parte destes institutos de estudos provinciais? Pois normalmente eran eruditos locais, moitos deles de orientación católico tradicionalista, gregos, ás veces, nalgúns casos, falanxistas, aí adoito certa tensión. Que é o interesante destes institutos de estudos provinciais? Que nos seus estatutos, nas súas, digamos, nos seus propósitos iniciais, sempre proclamaba que ian estudar os fundamentos históricos culturais das provincias, pero despois acababan sempre por volver ao rego das identidades regionais preexistentes, do tradicional. Isto vese moi ben, por exemplo, nas cerimonias de fundación do Instituto de Fernando el Católico de Aragón, de Zaragoza, perdón, que ten un certo cheiro, unha certa, como dicilo, orientación vindicadora da figura de Fernando el Católico, a idea de que Fernando Católico Aragón tiña un peso igual ou superior ao de Isabel la Católica na conformación de España polos reis católicos, e tanto monta tanto tamén era moi aragonés. É certo que a esa ceremonia acode, por exemplo, un representante do Instituto de Estudios Ilerdenses, é dicir, de Lleida, que se xoga coa idea de imos crear unha rexión do Ebro para excluir as diferenzas entre Aragón, Cataluña, Navarra, etc. Pero isto non chega a prosperar. É dicir, despois se examinan as actividades de algún destes estudos de institutos de estudos provinciais, no fondo seguen a facer regionalismo cultural. Seguen a facer regionalismo cultural, vese moi ben o Instituto de Estudos Manchegos, poño por caso, que non se adica realmente a provincia de Ciudad Real, senón que crea, segue o imaginario dunha rexión, dunha bisbarra que vai alén das provincias. Isto vese tamén nos diversos institutos andaluces, etc. Bueno, todo isto tamén se conxunta cos coros e danzas, obviamente. Bueno, aí está Heinrich Himmler, cando visita España en 1940. Heinrich Himmler le van a ver a Barcelona, le van a ver el pueblo español, esa famosa foto do ano 39 del pueblo español, pues un majo aragonés, unha galega ou asturiana, que é que me pode axudar, facendo o autofascista, ou a idea de Franco a fronte dunha España regional, que se ve, por exemplo, na altura en algunhas publicacións aragonesas. Pero cando Heinrich Himmler visita Madrid, entre outros, levan o fogar da sección feminina para asistir a unha representación de coros e danzas. As mozas con diversos vestidos regionais, as galeguiñas e as asturianiñas en primeiro lugar, pero detrás tamén hai algunha valenciana, etc.
esas mozas todas contentas que, mira, estamos en unha foto con un señor moi importante. E Hitler con unha cara de interesado que non deixes. Hitler, perdón. Bueno, na política cultural do primeiro franquismo tamén se aprecian algúns elementos desta tensión. Sobre todo, as identidades subnacionais, as identidades territoriais, son relegadas ao ámbito do folclore. Ao folclore outorgase unha función que o de servir de escaparate da variedade das Españas, pero ao mesmo tempo do coñecemento mutuo das Españas. É dicir, se hai un aspecto no que o franquismo mobilizou masas, foi nos grupos de coros e danzas. Movilizaron milleiros e milleiros de mulleres, en menor medida de homes. Sempre seguindo un patrón de xénero moi definido. As mulleres sempre bailan, os homes tocan instrumentos, as mulleres os únicos instrumentos que tocan son a pandeireta e despois as botellas estas de anís co culler, como me chaman, chascarrascras, porque hai toda unha, en fin, isto está estudado mesmo nas coreografías, esta clara subordinación da muller ao home, mulleres roles tradicionais, homes roles protagonistas, pero a sección feminina o que fai é levar adiante o seu asesor, nada menos que Ramón Menéndez Pidal, o que asesora a Pilar Prima de Rivera, e Ramón Menéndez Pidal vende tempos anteriores. Ramón Menéndez Pidal o que aconsella a sección feminina levar a cabo unha recuperación, pero ao mesmo tempo unha dignificación e escolma do folclore. É dicir, sí, hai que recoller o que o povo canta, onde as repúblicas, misións pedagóxicas, puñan povo, era a procura de intrahistoria de que non amuno, agora se puña tradición. Hai que recoller o que o povo canta, pero non todo nos vale. Por exemplo, letras anticlericais, as que paseo o folclore popular, son eliminadas. Un levase sorpresas, sí, recupéranse idiomas, letras en idiomas orixinais, pero depende. Por exemplo, nos arquivos da sección feminina hai registros, cousa que a mí me sorprendeu cando vin, do folclore de Olivenza, ou Olivenza, en Badaxoz. Obviamente en portugués, chama falar a portugués, o chamaba. E despois vai a como se executaron esas pezas e se traduciron sempre ao castelán. É dicir, tampouco hai que, moi amigos de Salazar, pero tampouco hai que dar motivos aquí para o irredentismo. Non só iso, senón que se tipifican toda unha serie de vestidos regionais, tipificanse vestidos provinciais, sempre unha generalización de vestidos concretos. Todas as salmantinas pasan a ser charras, por exemplo, todas as galegas pasan a ser muradanas. E unha serie de pezas que tamén se codifican, a jota, o fandango, etc. A maiores, Pilar Prima de Rivera herdou certo talento retórico do seu irmão, ou tiña en común certo talento retórico do seu irmão, falaba de toda España unida nunha canción, pero nunha canción con tons diversos. En esa canción, en algún dos seus discursos, mesmo aludía, está moi ben escoitar cancións en galego, en catalán, en vascuence, en sayagués de las tierras altas. Existe o dialecto, o dialecto asturleonés de algunhas vilas de Zamora, eu pensaba que o inventara, pero non existe. Obviamente, aquí se está marcando un patrón, o sayagués de las tierras altas vale o mesmo que o catalán, é dicir, aquí non hai dialectos e linguas, son todas modalidades. E ao mesmo tempo tratábase de que todos se coñecesen mutuamente. Nos certames de danzas da sección feminina, de coros, que no seu momento álxido, comezo dos anos 50, mobilizan milleiros de persoas, máis de 15.000 bailarinas, un podía apreciar como os grupos de Guipúzcoa tocaban fandangos ou executaban fandangos, e os grupos de Murcia, jotas. É dicir, había certa concepción de que o que importa aquí é mesturarse, coñecerse mutuamente, contribuir á idea de nación imaginada. Non por iso se elimina o potencial, o dicir subversivo, pero do folclore. Son sobre todo as provincias catalanas, vascas e galegas as que teñen maior número, que presenta maior número de grupos.
algúns destes grupos teñen historia anterior, entre os coros de clavé ata cantigas e garismos. Estes grupos despois, nos anos 60 e 70, convértense moitas veces en, isto está ben estudado para o caso de Guipúzcoa, en plataformas culturais que utilizan grupos antifranquistas para recuperar as culturas autóctonas ou para utilizar esas culturas nun sentido moi diferente ao que lle querían dar os franquistas. Da mesma maneira que nalgúns dos institutos provinciais, como no Instituto de Estudos Asturianos, xorden os primeiros estudos para transformar o bable, é dicir, considerado un grupo de dialectos, en asturiano, en lingua asturiana. É unha segunda xeración de activistas que xorda sombra precisamente destes institutos, no caso asturiano de maneira moi clara, unha segunda xeración de activistas que, digamos, hai unha palestra entre os anos 60 e comezos dos 70, os que se fan asturianistas, se pasan a considerar que o bable debe ser asturiano, e o asturiano non é só unha colección de falas que se deben recompilar con ánimo de inventario, que esta, digamos, é a concepción tradicional, senón que debe ser un idioma como calquera outro. E o mesmo acontece co aragonés. O Instituto de Estudios Alto-Aragoneses, en Huesca, curiosamente, en algún momento, baixo a batuta dun intelectual tradicionalista mallorquín, Miquel Dols, o que leva a cabo a reunificación do folclore e dos testemunhos literarios en aragonés, en idioma aragonés, ou algúns chamaban a fabla chesa, etc. E aí onde empezan a publicarse textos en aragonés. E os posteriores activistas da Chunta Aragonesista, que será a Chunta Aragonesista, en parte teñen orixes tardofranquistas, curiosamente. Un de tantos paradoxos os que dá lugar, digamos, esta política, esta pervivencia de impulsos regionalistas, non tanto regionalistas no senso político, eu utilizaría aquí o conceito nacionalismo regionalizado dentro do franquismo. Ao mesmo tempo que isto acontece, o franquismo dispón duns medios moito maiores que outros ensaios autoritarios anteriores para renacionalizar os españoles. Hai unha clara idea de renacionalización autoritaria. Esa renacionalización autoritaria vese favorecida pola extensión dos medios de comunicación de masas. A radio e a televisión en castelán desde 1956 teñen moita máis influencia que a escola. Non só teñen moita máis influencia, senón que contribúen ao coñecemento do castelán en todas as periferias. Os falantes monolingües en valenciano, en catalán, en galego, euskera, diminúen de maneira moi clara, como mínimo son bilingües. Isto tamén se ve na evolución das estatísticas de alfabetización do servizo militar. É dicir, nos anos 60, 70, había que alfabetizar en castelán, moitos quintos, guipuzcoanos, etc. Isto vai se reducindo. Hai unha extensión de educación primaria, sobre todo isto non se completa ante a Lei de Educación Xeneral Básica de 1970, Educación Xeneral Básica, perdón, de 1970, fun escolarizado eu e moitos dos aquí presentes. Somos probablemente a primeira xeración alfabetizada ao 100% da historia de España, tanto homes como mulleres, e sobre todo unha alfabetización en castelán intensiva a partir dos anos 40 da poboación feminina. Autores que sosteñen, por exemplo, o proceso de isto acelera procesos de sustitución lingüística naquelas zonas onde isto se estaba avanzado ou se era incipiente. A maiores hai migracións internas, esas migracións internas transforman moito a paisaxe lingüística e cultural de varias rexións, e hai ademais unha maior integración económica e unha extensión do que eu chamaría mecanismos de nacionalización informal. É dicir, é verdade que a alerxia que boa parte da esquerda española, ata o día de hoxe, sen ser necesariamente nacionalista periférica, ten cara aos símbolos nacionais, cara ao uso da rojigualda, cara a marcha real, en fin, isto, xa non digo en Santiago de Compostela, en Albacete, ten un veciño que pon a bandeira española no balcón, fora de mundiais de fútbol, etc., que é o que un pensa.
que votará o meu veciño? Pois tamén porá unha bandeira verde. É dicir, isto que nos parece normal en España non é en outros países. Nunha manifestación do 1º de maio en Roma veremos moitísimas bandeiras italianas, sen ningún problema. Falemos de Portugal, onde a bandeira portuguesa, que en orixe era a bandeira do Partido Republicano, nacionalizada en 1911, é tamén un patrimonio universal. Isto non é aquí. Por qué? Porque pola hipertrofia da mensaxe nacional do franquismo, que fai moi ben o seu labor, Franco fai moi ben o seu traballo nun aspecto, iso vímolo ainda onte, fai moi ben o seu traballo nun aspecto, fai esquecer os españois da monarquía e de que algúns deses símbolos se asociaban anteriormente á monarquía, entre eles a bandeira bicolor. Como é sabido, a bandeira bicolor é restaurada pola forza dos feitos, pola presión da comunión tradicionalista, en agosto do 36, mesmo hai un acto solemne en Salamanca de reposición da bandeira, o que Franco encarga o discurso, por certo, se non recordo mal, a Queipo de Llano, que era un dos principais opositores á reinstauración da bicolor. Despois créase un novo escudo, aí o novo escudo de 1938, coa águia de San Xoán, etc., o que comumente algunos chamaron o pollo ou o aguilucho, que despois se moderniza un pouco, e que se baseaba en deseños anteriores da época, do pendón de Don Juan de Austria, para ser exactos. Mantense, reinstaurase a marcha real, mal a oposición dos falanxistas, que non se levantaban cando se tocaba a marcha real, que seguían a considerar que era unha marcha monárquica, que ademais tiña orixe estranxeira, porque unha das teorías que circulaban e circulan era que a marcha real fora unha marcha de granadeiros, regalo do rei Federico Guillerme de Prusia a Carlos III, que por tanto non era o himno realmente español, debía ser o Cara al Sol. Isto aparecese no feito de que a finais do franquismo o búnker nas súas manifestacións o que cante o Cara al Sol, ou o que canta son símbromas informais como Banderita, o paso dobre Banderita, que ven da Guerra de África, ou canta Oriamendi, por Dios, para a patria e el rei. Esa hipertrofia simbólica crea anticorpos, crea un claro rexeitamento entre os opositores ao réxime, case a día de hoxe, con poucas excepcións, pero ao mesmo tempo vai acompañada dunha nacionalización informal a través de toda unha serie de xéneros culturais de consumo rápido que se popularizan en los anos 50 e que difunden a idea de pertenza á nación española sen aparentemente connotacións políticas. La canción española, o que se coñece a españolada no cinema, o uso propagandístico dos deportes, como facían todas as dictaduras, por lo demais, etc. Non sei como me queda. Tres capítulos. Todo isto acompañouse durante o franquismo, como xa dixen, da continuidade desas polémicas, non desas polémicas, eran debates intelectuais que non adoitaban ter moita traslación popular, o que o franquismo basicamente era isto. O franquismo basicamente era caudillo, o franquismo basicamente era exaltación da vitoria, do 1 de abril, o franquismo despois foi a exaltación do Spain is different, dos touros e da tradición, convenientemente transformada, a hipertrofia dos símbolos. Isto, por exemplo, é o alarde de Irún, a comezos dos anos 60, a bicolor totalmente omnipresente. O franquismo era, en parte, o que facía sufrir Franco os seus ministros cando os convocaba a Meirás a finais dos 40. Obrigábaos a dar a volta o pazo precedidos de dos gaiteiros en que tocaba o pandeiro. A mí encantame esta foto que está nos arquivos da Filmoteca Española. Este era o despacho de Franco, que a verdade me senta ali na mesa e tal, e dicir, déame sentencias de morte, empodérase. A mí encanta esta secuencia na que se ve a Carramora como se cruza, digamos,
os gaiteiros. Despois, os ministros foran guiando dormir ao Hotel Atlántico, en Muñoz de Grandes encontrábanse cos camaradas da División Azul e pasaba bastante millor. Isto é o franquismo, pero o franquismo tamén é un debate entre que foi primeiro, Deus ou a patria, se a patria debía ter un espazo de actuación diferente a Deus, se, como dicía Lenin en Tralgo, se era católico por ser español ou ser español por ser católico. Bueno, parece unha cuestión de matiz. Os falanxistas, os que seguiron, digamos, nese arrego, consideraban que se era católico porque ser español, e non ao revés. Como xa dixen, a bandeira bicolor foi desprovista do seu contido monárquico e, sobre todo, foi reinventada como bandeira nacional. Daí tamén o limitado sentimento pro-monárquico da dereita do que a dereita española. E vímolo. A Vox non lle gustou nada que o rei dixese o que consideraba que non debía dicir, e non tiveron problema en comentar. É dicir, aí o franquismo fixo moito, moi ben o seu labor de facer esquecer os españois que determinados símbolos asociaban a monarquía, e por suposto que, aínda que o Estado se definía como un reino, unha sorte de rexente permanente, realmente o rei pasará a historia. Tamén a consideración de linguas e culturas e do valor das linguas e culturas houve unha certa evolución, e isto vese moi ben nos manuais escolares, sin ir máis longe. É obvio que hai unha liña vermella que só se ultrapasou 3 días antes da morte de Franco. Bueno, 5 días, para ser exactos. A liña vermella era as linguas regionais, vernáculas, como aspiramos chamar, nunca deben estar presentes na administración, nunca deben estar presentes no sistema educativo. O franquismo, na miña opinión, non inventa nada esencialmente novo no que se refire ao propósito recentralizador e homoxeneizador de boa parte do nacionalismo español, mesmo de orientación liberal. O Partido Liberal, xa durante a Restauración, a diferencia do conservador, e Maura, en algúns momentos, é moito máis consciente na necesidade de impoñer o idioma castelán, unha narrativa da historia, etc. O franquismo impón esa narrativa da historia, unha narrativa da historia que ven do século XIX, segundo a cal a etapa de áurea do imperio da historia de España, fora o imperio dos Austrias, século XVIII decadencia, Revolución Liberal decadencia, e, por suposto, as guerras carlistas eran os vosos, que representaban España auténtica, e o erguemento de 1936, que é unha volta a España tradicionalista dos valores eternos. Os liberais tiñan unha visión de historia de España diferente. En un comezo, como se ve no Catecismo Patriótico Español que edita o confesor de Franco, o seu irmán, en 1938, como despois defenden varios manuais escolares, considerábase que en España había un idioma e o resto eran dialectos. O resto eran dialectos e euskera, como non se podía dicir que era un dialecto do castelán, o que se dicía que era unha lingua ruda que quedara en dialecto de pastores. 20 anos despois, isto comeza a mudar. 20 anos despois, vou dar o salto, se queredes, ata os anos 60, na Enciclopedia Álvarez, que algúns ainda lembrarán, probablemente, na Enciclopedia Álvarez figura unha definición terriblemente contradictoria do que é lingua e dialecto. Dice, lingua é a maneira de falar oficial nun país. Por tanto, castelán, francés, portugués, etc. Dialecto son as maneiras de falar que non son oficiais nun país. Pero logo, a